Boa xentiña, como estamos? Hoxe é un episodio especial porque temos connosco a unha lenda do deportivismo, o mellor presidente que tuvo o Deportivo. Vamos falar con el, don Augusto César Lendoiro. Como estamos? Ben, non hai queixa. Non hai queixa. Pois vamos a empezar xa ca entrevista. Vamos poñer un pouco en contexto. Ti estudas nun colexio e o que faz é Dereito, se non me equivoco. Sí. Estudas Dereito e fuches profesor do liceo. Non, profesor non. Fun director. Director do liceo. Sí. Tamén fuches cofundador do equipo de hockey. Sí. Que ahora mesmo é un dos mellores, e daquela seguramente foi un dos mellores porque conseguiches varios logros, non? É o equipo máis laureado de Galicia, con diferencia, non? Que xa é decir moitas copas de Europa, moitas copas de España, supercopas, campeóns do mundo de xoque a patins, en fin, mellor imposible, a verdade, que é un grandísimo clube, non? Actualmente un dos máis grandes incluso. En 1988 entras na presidencia do Deportivo. Entras na terceira convocatoria de eleccións, porque as dúas primeiras non había suficientes como apoios, se non me equivoco. Entras na terceira, sin eleccións, porque xa conseguiches 1400 e pico, se non me equivoco. Bueno, en aquel momento había que conseguir, me parece que eran 500 votos para avales da xente que era socia en aquel momento do Deportivo. Efectivamente, nas dúas primeiras eleccións convocatorias eu non me presentei, eu non quería ser presidente do Deportivo. A terceira me forzaron moitísimo, a xente non me quedou outro remedio que entrar, que gustábame, pero que non podía eu levar tantas cousas como levaba naquel momento, que era director do Colexio Liceo, era profesor de Dereito en algunhas institucións como era, me parece que era económicas, empresariais, levaba tamén a presidencia do Ural, do Español, do Liceo de Hockey, presidente do comité organizador que se iba a celebrar do Mundial de Hockey a patins de seleccións nacionais. En fin, eran moitísimas cousas, eu non quería ser, xa non podía máis, non. E era tamén vicepresidente da Diputación e concelleiro xefe da oposición municipal no Concello da Coruña, é dicir que había de todo, e seguramente me olvido de algún, non? Tamén exercía pouco, pero exercía como en algúns casos como abogado de algúns pleitos, o sea que non tiña tempo para aburrirme, e xa naquel momento pues debía de ter, non sei, 4 ou 5 fillos, non? O sea que por eso non quería ser, non porque non, claro, eu o que levaba desde moito tempo era sendo presidente desde os 15 anos do Ural de nenos. Esa pregunta, como chegas a ser presidente do Ural con 15 anos? Porque eras un chaval. Bueno, precisamente o primeiro ano, porque como eran xogadores infantís, o primeiro ano que eu era xuvenil do Deportivo da Coruña, o equipo xuvenil do Deportivo, estábamos precisamente facendo cousas nese sentido. Era o equipo da calle, non? Sí. Da rúa, aquela zona de Plaicancela, o Gurugú, a Costa da Unión, en fin, todas esas calles sumábanse na rúa cando estábamos xogando, e despois pues, fixemos un equipo que non tiña nin camisetas, nin tiña nada por o estilo. Eu xa había xogado no Ural o ano tendo 12 anos ou algo así, pero eran épocas en que non se xogaba o campeonato infantil todos os anos. Se xogaba un ano, e despois desaparecía, e cando volveu eu xa non era infantil, entonces non me quedaba outro remedio que ser, tanto presidente como adestrador, como un pouco. Eras de todo. Pouco de todo, non? Non sei.
En 88, cando entraches á presidencia do Deportivo, o Deportivo estaba pasando por unha moi mala situación, tanto económica como deportiva. Estaba a punto de descenso. Creo que tiña unha deuda de 500 millóns de pesetas daquela. Cando chega o Deportivo e ve que no último partido se salva, que sinteu? Bueno, non cheguei hasta despois de salvarse o Deportivo do descenso a segunda B, non? O famoso gol de Vicente. Eu estaba precisamente hasta ese momento estaba nos Estados Unidos intentando, bueno, conseguir todo o que tiña que poñerse de maquinaria na piscina cuberta do Liceo da Paz, non? Bueno, a partir de aí pues, foi cando fixeron as eleccións e pouco despois o día, quero recordar que 13 de xunio tuvemos a entrada no Deportivo, 13 de xunio de 1988, exactamente. E pasaron aí 2 anos, novas fichaxes, tal, e chegou o 91. Chegou o último partido, terceiros. Non estaba aínda na zona de ascenso directo. Chegou o Murcia, o último partido contra o Murcia que vai primeiro ou segundo. Tamén tiña valía o empate se o Albacete non ganaba. O Albacete, bueno, cando contaremos que conto ahora, que gana, pero nese momento non sabía nada. Chega o Murcia aquí a Riazor, armas un incendio no teito, suspendes o partido durante uns instantes, a afición invade o campo. Despois de 48 minutos volve a empezar o partido. O Deportivo acaba ganando ese partido, pero no medio partido o Albacete ganou, entonces un dos dous tiña que ganar, non lle valía o empate ao Murcia. Cando ganou o Deportivo e ascende o ascenso histórico que veu despois o Superdepor, aí sí que vostede era presidente. Eso foi un momento inolvidable, moi importante en todos os aspectos, porque o Deportivo naquel xeito significaba que levábamos casi 20 anos sin estar na primeira división e, por outra banda, os rapaces, polo tanto, que tiñan 30 anos, prácticamente ningún había visto xogar o Deportivo en primeira, non? Dai pasouse despois a unha etapa todo o contrario, non? Sí. Que os rapaces de 30 anos non habían visto xogar o Deportivo en segunda división, que tamén, por desgracia, pasamos por elo, non? Pero, claro, en aquel momento foi espectacular a festa que se viviu na Coruña, porque era un ascenso como se fora un título, non? Un título dos máis altos niveis que se poden producir, non? Un ascenso sempre, pase o que pase, este na consideración en a categoría que se estea, a realidade é que é moi importante, non? Moi importante, a xente o disfruta, pois eso, como un título, porque en realidade máis ou menos o é. O que pasa que quizáis pois de menos entidade que si pode ser un campeón de Liga de primeira, sí, ou campeón da Copa do Rei, non? Pero fora deso, efectivamente, celebrouse dunha maneira extraordinaria. Xa digo que a realidade era que durante 20 anos o Deportivo estuvo entre segunda casi todos os anos, un ano en segunda B, porque se ascendeu tamén ese ano, e un ano en terceira cando non había segunda B, non? Pero 18, 16, 17 anos en segunda división son moitos anos, e polo tanto, claro, a xente escapouse do estadio. Solamente cando eu chego no ano 88 hai 5.000 socios nada máis, non? E xa cando ascendemos, pois eu calculo, por suposto, o estadio estaba a reventar, quizáis incluso un pouquiño máis que a reventar, e celebrouse dunha maneira espectacular, non? Ese sí que é un recordo, porque a partir de aí iníciase o éxito máximo do Deportivo durante bastantes anos. No 92, que foi o punto en que explotou todo, máis ou menos, ficha Mauro Silva e Beto.
dous fichaxes que proceden do Brasil. Como se fructúan eses fichaxes? Bueno, pues foron moi difíciles, sobre todo o fichaxe de Bebeto, prácticamente era imposible. Desplazáramos tanto Luisín Sánchez do Porto, que por desgracia xa non está entre nós, pero pensando que era terriblemente difícil conseguilo, e o conseguimos con insistencia e facendo malabarismos. En realidade conseguimos que Bebeto, que se iba para o Borussia de Dortmund, se dera conta que eso era moi perigoso, que o clima na Alemania era horrible, e que se vivía moito mellor aquí na Coruña, que era unha especie de pequena Copacabana, non? E bueno, así o conseguimos inicialmente. Primeiro foi a Bebeto e despois fichamos a Mauro Silva. Foi xa moito máis fácil, máis liviano, o conseguilo, porque xa estaba máis rodado. O de Bebeto foi unha especie de bombazo no fútbol español, porque ninguén daba un peso por nós. E o fichaxe de Rivaldo? Bueno, o fichaxe de Rivaldo sí que era un fichaxe xa que se estudeu moito. Xosé Manuel Corral estuvo como un mes máis ou menos vendo os adestramentos do Palmeiras, vendo que era un grandísimo equipo e un grandísimo xogador, e polo tanto decidimos fichalo, non? Pero bueno, aí sí que xa non hubo tantas dúbidas, porque en aquel momento Rivaldo era un gran xogador, pero todavía non había rachado quizá da forma que despois o fixo no Deportivo, na selección brasileira, é considerado como uns dos balóns de ouro do fútbol mundial, non? Un dos mellores da historia. Algún fichaxe que nunca se logrou e que estuvo a punto pero nunca? Bueno, pues un fichaxe incluso que co Madrid se firmou, que foi o fichaxe de Eto'o, pero Eto'o non quiso vir ao Deportivo, preferiu continuar. Estaba xogando en Mallorca e probablemente influiu o modus vivendi do que el coñecía xa en aquel momento. Foi un pouco ligado o fichaxe de Flavio polo Real Madrid. Era un fichaxe que firmamos Florentino Pérez e eu, en 4.100 millóns, e se descontaban 1.000 millóns polo fichaxe de Eto'o, que viña ao Deportivo. Se firmou eso, pero despois Eto'o negouse a vir ao Deportivo, e polo tanto non se levou a cabo. Sorprendente que puido ser do Deportivo e todo, un gran futbolista. Ese foi quizás un dos xogadores que estuveron moi pretos de chegar ao Deportivo, e que xa digo, incluso o acordo total é firmado co Real Madrid, pero despois, como o xogador non quiso vir, pois non hubo nada que facer. Non hubo adiante. Cando se dá conta vostede de que o Depor é grande, que é un dos grandes de Europa? En que momento, digo? Bueno, eu nunca considerei o Depor como un grande, e menos nun momento determinado, sino que estábamos a facer as cousas ben, e cando un ten a forza moral de intentar conseguir os logros, pois chegan, normalmente chegan pouco a pouco, sin alaracas, pero efectivamente o Deportivo non foi flor dun día, non? A realidade é que, aparte de unha liga, 2 Copas do Rei, 3 Supercopas de España, non? Semifinal de Champions, cuartos de final varias veces de Champions e tal, hai 3 ou 4 subcampeonatos de España, hai outros 3 ou 4 ou 5 terceros postos, é dicir que estamos a falar de unha máis que década prodigiosa do Deportivo e do que representaba no fútbol español, non? Pero nunca tuvemos o pensamento nin que éramos nin o Madrid nin o Barcelona, pero tiñamos, eso sí, o orgullo de demostrarles que o Deportivo era o Deportivo, e que en moitos casos
nos clasificamos con anterioridade ao que o Madrid ou o Barça fixeron en moitas ocasións, non? Hasta tal punto de conseguir 5 Champions consecutivas que non as tuveron por clasificación nin o Madrid nin o Barça, e non tuvemos outras 3 ou 4 na época de Arsenio porque non existía a Champions, claro, solamente cando perdemos unha liga polo famoso penalti de Yuki, nós temos que xogar a UEFA porque solamente un xoga a Copa de Europa, non? Ostras. E agora falaste do penalti de Jukic, saleu, bueno, en Salvados, dices que había primas do Barcelona para que o Valencia ganara, por eso celebra tanto o porteiro cando para. Sigues crendo eso? Non ten dúbida ninguna, pero bueno, tamén hai que ser realista. Eso entraba dentro do sistema, non? Eso se sabía sempre que podía, eso que se iba a produciuse. É normal que González fixese eso, porque probablemente a mellor esa parada do penalti lle supuso a mellor máis cartos que toda a temporada xunta, non? Entonces é normal que disfrutase daquele momento, non? Sí, estou convencido, eso, pero bueno, non era nada extraño no fútbol español, as primas a terceiros para gañar, eso, outra cousa sería para perder, pero en este caso para gañar era unha cousa bastante lógica, sí, bastante normal. Sí. Tamén dixeches ora para perder, eso sigue sendo ilegal, era ilegal. Conoces algún caso que, aínda que non digas os nombres, que se pagara para perder? Bueno, fixemos algunha denuncia nos de un tema que nos levou precisamente á segunda división, que foi o partido famoso do Levante Zaragoza, non? Sabíamos que iba a producirse e produciuse. Comunica yo Javier Tebas, se non me equivoco, que se iba a producir ou falo con Tebas e tal, pero bueno, aí quedou a cousa, e a verdade é que non era que podera producirse, non, producirse. Levouse a cabo. Sí. E agora volvendo atrás co penalti de Jukic, que sinteu cando se foi para o Valencia? Me sentín mal, pero non polo penalti, sino porque el Yuki estaba fichado polo Deportivo con papeles de acordo e tal e cual, pídeme que non se firme porque ten que pagarlle unha prima ao seu representante e que finaliza en uns meses e non vai haber problema con el, presidente, xa sabes, sí, que eu non vou a fallar, pois fallou e foise o Valencia, a culpa no fondo é miña por confiar en os xogadores son como son, e cando están os cartos polo medio, pois todavía son máis como son. Crees que se moven máis os xogadores antes por cartos ou agora? Bueno, os cartos, o que pasa é que agora os cartos seguramente alcanzan uns niveis extraordinarios, pero os xogadores sempre, como é normal en calquer profesional, normalmente, non? Outras cosas son circunstancias excepcionais, pero senón, claro, as posibilidades económicas de cada un, e como pode ser para calqueira na súa empresa. Se en outra empresa che ofrecen unhas condicións moito ou moi superiores en un sentido ou noutro, pois é normal que o profesional pues cambie. E en ese caso, pues, un fútbol moito máis, porque ademais non hai unha dependencia normalmente da xente, salvo casos excepcionais, non hai de levar moitos anos en unha empresa, como pode ocurrir tamén en unha empresa normal, onde un traballador ao mellor está pues, 30, 40 ou 50 anos incluso traballando, non? Hai unha... O Deportivo vive unha semifinal de Champions contra o Porto, tamén volvendo un pouco ao tema de primas, tal. Duda dos árbitros nese partido, nesa eliminatoria, porque o Porto foi acusado de tamén algún amaño nesa época. máis que dudar dos árbitros, non de dudar, pero sí que o arbitraxe, sobre todo o arbitraxe de Oporto, foi moi extraño, non?
pero o presidente do Porto, que eu coñezco desde fai moitos anos, porque xa nos enfrentábamos na época do hockey a patins, entonces gañábamos nós, máis que en este caso gañou o Porto, non? Pinto da Costa é un profesional, un presidente moi curioso, moi especial, que incluso chegou a ser unha persoa que se sentaba no banquillo para dirixir os partidos, non? Era unha persona moi especial que calquer cousa pode un pensar que pode facer, non? Que puido pasar? Non, eso non o sabe a nadie nunca. Bueno, foron unha circunstancia tamén. Non, Andrade, aínda que fora íntimo amigo de Deco, non debeu de facer esa tontería de darlle, de tocarlle en realidad con o pé, de decir, levántate, anda, darle que non te tires aí. E o árbitro pois encontrou a disculpa perfecta para expulsalo, non? Foi duro aquelo, foi duro tamén porque a Mauro, a pesar de eles que tiñan non sei cantos xogadores avisados de tarxeta, non apareceu ninguna, e sin embargo Mauro lle enseñaron dunha forma tamén moi dubidosa, e tampouco pudo xogar, con o cual foron dos baixas moi importantes para o partido de volta. No 2002 prodúcese un acontecemento, creo que histórico, vai quedar tanto na historia do Deportivo como na historia triste do Madrid. Prodúcese o centenariazo. Eu leí que como que había unha elección de campos ou algo así. Estaba vostede con Fraga ao lado, no palco. Sí. Como se decide? Non, efectivamente hai a elección de campo. Eu lle digo a Fran que elixa un campo determinado que era o que lle encordiaba bastante ao Madrid, non? E cando efectivamente nos damos conta de que efectivamente se pode facer ese cambio de campo, porque os equipos tiñan que cambiar en ese momento, lle dou así na perna ao presidente Fraga e lle digo, presidente, vamos a ganar fijo, non? Efectivamente, estaba convencido de que aquilo iba a ser importante, e o foi, non? O foi porque o primeiro tempo terminamos ganando 2-0, o sea, 0-2, puderon ser ao principio do segundo tempo goleada incluso, ao final sufrimos, cando encaixamos o gol deles, empezaron os cánticos famosos de cumpleaños feliz, que efectivamente eso pensei que eso mellor cando terminase o partido, non? Porque aínda faltaba moito, pero bueno, ao final terminou todo ben, e eso é interesante. Dixolle algo, presidente do Madrid? Non, o sea, bueno, me felicitou despois de bastante tempo porque tuvo que despedir o rei emérito, en aquel momento era o rei Xoán Carlos, e fui a despedilo, despois me estaba esperando outro lado do campo, porque había que, en aquela época, agora xa non é, pero en aquel momento os vestiarios do Madrid estaban na punta enfrente de onde estaba o palco, non? Entón había que cruzar o terreo de xogo campus, para chegar hasta ali. Me estaba esperando con Valdano, me felicitou, todo moi ben. Todo correcto. Hai tamén outro momento, pero esta vez no lado contrario, é dicir, no Barcelona, que é a fichaxe de Rivaldo no último minuto, no último momento. Aí, que opinión tuvo do presidente do Barcelona por facer esa xogada tan foi unha casualidade, eles non estaban detrás de Rivaldo, pero bueno, si ao final se deron as circunstancias, eles o día anterior habían tido moitos problemas para poder ganarlle a un equipo do oeste floxiño e tal, tiñan medo de o que lles podía ocurrir en Champions. Entón, bueno, o que fixeron foi eso, fichar a Rivaldo,
pagar a cláusula, non había nada que facer, eso entraba dentro do normal, porque iso hai que entendelo como normal, aínda que non sexa moi normal, por esa razón, desde ese momento se tomou a consideración de que pagando a cláusula de un xogador o clube ten a posibilidade de un mes máis, o tiña, porque agora me parece que volveron a cambiar, tiña a posibilidad de dispoñer de un mes máis para poder facer outros fichaxes, non? Pero ese foi o problema, porque se alguén paga a cláusula, e nós en ocasións pagamos cláusulas de algúns xogadores, pois é certo que unhas veces tes o dereito ti, e outras veces ten o dereito outro, e ti tes a obligación de aceptalo, claro, e non hai problema, claro, así foi. Como presidente ten que levar moita xestión, moitos procesos, va. A elección de camisetas, porque a que temos aquí diante, por exemplo, é mitiquísima. Quen as elixe? O presidente? Ou un equipo externo á presidencia? A marca? Bueno, en aquela época era propostas, eran, por exemplo, esta camiseta de Feiraco, que pois é unha presencia nosa, non? En aquel momento temos a idea, e incluso nas mangas se levaba o número, pero é unha excepción. O normal é que había uns períodos que a xente que levaba o sponsorización técnico, pois se facían unhas propostas, esta sí, esta no, esta tal, sei que, se cambiaba un pouco, e ao final, pois existía, máis ou menos, na época de Semana Santa xa se contaba con as equipacións do ano seguinte. Non se contaban, se decidían as equipacións do ano seguinte, pero normalmente era unha aportación basicamente da firma das camisetas. Esta é a que máis te gusta? Ou hai outra que... Bueno, esta é a máis nosa, non? A máis nosa era esa que tiña, efectivamente, nas mangas, os números, eran totalmente distintas ás que tiñan os demais, non? Eso sí. Pero bueno, despois hubo camisetas moi bonitas, llamativas, outras non tanto, e algunha basicamente fea, non? Pero bueno. Como levou a situación personal? Como a ver se me explico. Como conlevou a situación personal coa situación de ser presidente? Como convivían esas? Soupeche lo levar? Era difícil de levar? Como? Por exemplo, a vida ca familia e a vida de presidente. Era difícil de levar? Había presidente que, ademais, normalmente, salvo despois que cando a raíz do ano 99 e 2000 me convirto en presidente profesional, bueno, entonces a dedicación é totalmente exclusiva ao deportivo, e bueno, tes un pouquiño máis de tempo para dedicarlle á familia, pero con anterioridade a eso eu convivo con moitos cargos, non solamente eso, e entonces o que sufre de verdad é a familia, é a miña época na política, a época todavía que alterno con ser presidente ou director do Colexio Liceo, estou tamén a cabalo de ser presidente tamén do Liceo de Hockey, o sea que moitas cousas políticas, sobre todo a época anterior, precisamente sou presidente do 95-99, sou presidente da Diputación da Coruña, non? Claro, esas cousas se levan moito tempo, e a familia é a que as paga. Eso, o tempo non ten paraxe. O que quedaba, pois era eso, o levábamos como podíamos leválo, non? Gracias a miña muller que bueno, pois era que facía máis non, facía todo na casa cos rapaces e tal cual, e tiñamos seis rapaces, o sea que encima pois eran moitos, non? Pero bueno, esas son as cousas que normalmente, cando algo che gusta moito e estás moi vinculado a moitas cousas, pois pasa eso, non? Hai unha rivalidade aquí en Galicia que é histórica, que é o Celta Dépor.
Hai algunha anécdota, xa no campo, no palco, que sexa interesante de contar? A ver se hai algunha anécdota divertida? Non, as relacións, moitas cousas que son moito en plan tamén de broma, non? Levarse ben, bueno, pues a relación casi sempre co Celta diplomáticamente era moi cordial, non? Eu precisamente cando chego ao Deportivo lle pido axuda ao Celta, o Celta estaba en primeiro, o Deportivo en segunda, de que aqueles xogadores que a verdade que non nos deixaron a ningún, pero eu o pedín, é dicir, non, a mí non esas cosas non me costaban, é dicir, e menos no principio, non? Despois, bueno, pues as cousas van pasando. Sí. A verdade é que lle gañamos moitos máis partidos na miña época que os que perdimos, non? E chegamos, bueno, pues cachondeos un pouco, me acordo, en unha anécdota, un programa do Largueiro con todos os primeiros espadas de José Ramón de la Morena, Pepe Domingo Castaño, que se celebra na Casa da Cultura de Padrón, homenaxe a nai de Pepe Domingo Castaño e tal, que está tamén Horacio Gómez, Horacio dicindo que o equipo de Galicia é o Celta, tal, e dice, mira, Horacio, xa te de caralladas, non, isto non é por trienios, porque o Celta, si é verdade, e sigue sendo, que disputou máis anos en primeira división co Deportivo, non? Pero bueno, por eso lle dicía, eso non é por trienios, Horacio, tal. Además, ti non te acordas, coño, non te acordas cando estábamos en Vigo, que despois fomos, estábamos, cando salíamos do PAF, aquel, me dices ti, Augusto, conduce, non, conduce ti, que leva 6 copas menos que eu, non? Quedou tocado o de meu amigo Horacio Gómez, que a verdade é que fixo un Celta fenomenal, un altísimo nivel, creo que sin dúbida alguna foi o mellor Celta tamén da historia. O que pasa é que encontrouse con un Deportivo que aínda era mellor, non? Aí está. Ahora indo xa un pouco máis á actualidade, en 2014 deixa a presidencia, pero un ano antes, en 2013, julio de 2013, sale como un rumor de que pode desaparecer o Deportivo. Eso era verdad? Podía desaparecer ou era solo un rumor? Mentira, ¿no? Bueno, no es que fuera mentira, desde el punto de vista de alguno podía pensarlo, podía decirlo, pero yo lo tenía totalmente controlado eso, porque no había problema ninguno con los jugadores, estaba todo arreglado, con la Liga, con la AFE, con el seguro que se llamaba el seguro de descenso, que no era en realidad un tal seguro de descenso, pero bueno, se utilizaba esa nomenclatura, ¿no? Por lo tanto non había problema ningún, pero cada un tiña que xogar o seu papel, eu non podía decir que estaba todo arreglado, porque desde o punto de vista, digamos, da legalidade exacta, pues non era excesivamente correcto o tema, non? Había que xogar ese papel, eu o xoguei, pero sabendo que estaba totalmente tranquilo, porque se iba a resolver da maneira que se resolveu. En 2014, cando deixa a presidencia, era inviable esa situación económica ou podíase volver ao camiño? Bueno, a prova é que non era inviable, que estamos donde estamos, non? É dicir, hai unha realidade que durante moitos anos, nos anos que estuvo o Deportivo en primeira con Constantino Fernández, o presuposto do Deportivo foi incluso superior a épocas en que nos ganábamos a Liga ou estábamos en postos de subcampeón ou de terceiros, non? É dicir, o presuposto que había era moi superior, porque todos o sabíamos, iba a poñerse en marcha un sistema que era da venta dos dereitos de televisión de forma conxunta, que iba a mellorar moitísimo as posibilidades dos clubes económicamente, non? E a prova é que o Deportivo, o campeón de Liga, máis ou menos da época brillante de todos os anos, pois tiña
unha aportación pola televisión de entre 15 e 20 millóns según os casos, non? E dai pasouse que o último da competición chegaba moi preto dos 50 millóns de euros, non? É dicir, o sea, que a posibilidad, se chegamos a ser en aquela época do Deportivo de primeira división, se chegara a cobrar igual que se cobra hoxe, o Deportivo primeiro cobraría sobre 160, 170 millóns, o Deportivo segundo cobraría sobre 150, 140 millóns, e o Deportivo terceiro pois cobraría 125 millóns, non? O sea, 5, 6, 7 veces máis que o Deportivo cobrou tal. Co cual, a época actual é moito máis fácil facer o que fixo en aquel momento Deportivo por unha cuestión moi sinxela, que en aquela época xa, cando o Deportivo cobraba 15 ou como moito 20 millóns de euros, o Madrid e o Barcelona xa cobraban 160 ou 170 millóns de euros, que son máis ou menos o que siguen cobrando agora. Deixa a presidencia, o Deportivo baixa, ahora mesmo está en segunda B. Que pasaría? Que pasaría se vostede seguira na presidencia? Que decisións tomaría así hipotéticas? Home, non se pode falar por falar, non? É dicir, as cousas hai que demostralas, non? Eso está claro. Creo que estaríamos bastante mellor que estamos, non? Pero bueno, tamén é certo que eso hai que demostrarlo. Estamos, bueno, como eso non pasou, pois non sabemos o que podría haber pasado. Pero situacións moito máis difíciles e complicadas estábamos moitísimo mellor situados, non? A prova inicial, cando me fago cargo que estábamos en segunda división, hai unha débeda de 600 millóns de pesetas, pero 600 millóns de pesetas que o día seguinte os podían pedir todos, porque estaban deudas vencidas e exixibles, non? Que cando xa se produce o concurso de acreedores, xa eso pasa a ter que pagarse en 35 anos. Claro, cada ano hai unha cantidade que hai que... A débeda non ten maior importancia, simplemente é o do ano. Igual que cando un ten unha hipoteca, a mellor a ten por 50 anos, pero que lle corresponde é pagar o do mes o do ano. E cada un pensa que o seu traballo lle ten que dar para poder pagar a hipoteca do mes durante todo ese ano. E o outro ano a pensar da mesma maneira, non? Bueno, pois en ese caso era así. No caso, cando eu chego ao Deportivo, é que a débeda estaba xa vencida e exixible de todos, e se todos xa exixieran non tiñas posibilidade de cobrar. Pero bueno, eso. O que pudo pasar, non o sei. Home, penso que por moi mal que o fixese, non estaríamos igual. Algún directivo do Deportivo pideulle consello? Non, ningún consellos, ninguna cousa, o sea, home, a mellor algún comentario, non sei que pode ser, pero bueno, me refiero, digamos, un certo asesoramento, non. Estaría aberto a estuve sempre, o extraño é que non me o propuxera ninguén, porque hai unha realidade evidente, non? Eu levaba ininterrumpidamente, cando deixei desde os 15 anos hasta os 68, 53 anos consecutivos de presidente de fútbol, non? E hai que ser moi burro, pero moi burro para non aprender algo, non? Por lo tanto, eso yo podes, bueno, pues pasar a outras persoas, non? Sobre todo detalles, de non fagas isto, que xa o fixen eu, me sale un mal, podes facer isto, que tal, e despois cada un actúa como cree oportuno, non? Pero, sin embargo, ninguén me pediu o consello.
Volver á presidencia xa non o valora. Non. Os primeiros que non o valoran son os que teñen que pensar, non queren nin verme por diante. Que opina da situación que se viveu o martes, por exemplo? Fais un homenaxe a Bebeto e Mauro Silva. Crees que tardaron demasiado en facer ese homenaje? Que non o fixaron no momento adecuado, que non o fixaron nun partido de Liga, fixaron non Teresa Herrera. O sea, os homenaxes xa se sabe que moitas veces dependen de circunstancias, de tal. O sea, o caso é que, bueno, que se fixo, que foi bonito, tuvemos a posibilidade de darnos unha aperta sentida e forte, tanto Bebeto como a súa muller Denise, como Mauro, todo o mundo desfrutou dese momento. Bueno, pues, non estuvo mal. E ainda manter relación con algún xogador do Super D por cercano, unha relación cercana? Non, porque eu nunca fun, porque o sea, o presidente debe ser presidente, por suposto que sempre estás aberto a eso, a ter unha relación, elevarse ben con todos, moi ben con todos, pero relación cercana non tuve nin sendo presidente, porque igual que non entendo moito eso, que teño moitos fillos, que os fillos se poda presumir que eu, a parte de padre ou en vez de pai, eu son amigo. Non, ti eres pai. Eu sempre pensei que dos meus fillos sou pai e dos xogadores son presidente. E se faz amigo dos xogadores, os xogadores que son moi listos, van exixirte moitas cousas. E chegado ese momento, se van a pasar a receta e dicir, mira, me querías levar a primeira comunión do teu fillo, a tal acto familiar, a tal acto de amigos, a tal, agora pido eu pues que me superes a prima de fichaxe, que me mellores os anos de contrato ou cosas polo estilo, non? Ou que me des permiso un par de días máis que os demais. Esas cousas non se poden facer. E, polo tanto, cada un ten que estar no seu lugar, e o presidente é presidente, o pai é pai, e o xogador é xogador. Fai 2-3 anos, Florentino Pérez presenta a Superliga Europea. En 2004, hai unha conversación entre vostede e Laporta, que tamén falaba desde unha Superliga. Esa Superliga da que vos falabades tiña algún formato parecido ao que presentou Florentino Pérez ou era diferente? Non, era unha cousa bastante parecida, pero estaba aberta, eran outros equipos tamén en parte, outros, o que pasa que o Deportivo en aquel momento era un equipo forte en Europa, e polo tanto é o que organizaba de verdade, era xa viña a cousa rodada de antes de Laporta, non, bastante antes. O que era precisamente un coruñés, non? Carlos García Pardo, que era un home forte de Dorna, que era coruñés, amigo meu, bueno, amigo do colexio, sí. Nos levábamos ben e tal, e foi o inicio o que está, bueno, ocurrindo, é unha cousa parecida, non? É dicir, en aquel momento o problema era que non tiñamos un Florentino Pérez que consiguiera os cartos para poderlo facer, non? Pero senón se hubiera feito sin dúbida alguna, non? En aquel momento, e o Deportivo sería un participante na Superliga Europea, que claro, estamos a falar de outras cousas. Sí, bueno. E crees que é inevitable unha Superliga? Seguro que algún día se chamará Superliga ou cousas parecidas, pero sobre todo o que sí ten que ocurrir é que os clubes decidan sobre ese particular, non decida a UEFA nin decida un organismo calquera. Igual que existe a Liga Española, existe a Federación Española, debe existir a UEFA e debe existir a patronal de clubes europeos que deben de organizar esa competición, distribuir os recursos entre eles e tamén a participación que lle poda corresponder
por ter os dereitos que ten a UEFA, que leve, pues, como leva a Federación Española con respecto á Liga, pues, leve os comités de competición, leve os arbitraxes, leve unha serie de circunstancias que ninguén pon en duda, pero en realidad o que non pode ser é que os que decidan os cartos que vas a recibir un ou outro sean precisamente os que non os xeneran, que o caso da UEFA, que se queda con moitísima participación e a mellor non exprime as posibilidades que ten os grandes campeonatos como é a Champions. E cree vostede que desprestigiaría as ligas nacionais? Non, o que pasa é que hai que dosificala de tal xeito que se podan compartir unha cousa con a outra, non? Igual que agora mesmo pues, existe a competición de Champions, bueno, pues hai que cambiar un pouco as cousas, pero se xoga pues, todas as semanas, os martes, os miércoles ou os xoves, bueno, pues ten que dar xogo para que eso se poda producir, efectivamente, claro, como a Champions, pero de outro xeito, de outras distribucións de cartos, e que os que decidan de verdade, sexan como é no caso das ligas, non solamente españolas, sino a liga francesa, na Premier, que todas deciden en función de, ou a italiana, deciden pues, en función do que creen os clubes, non? E do acordo dos clubes, non que veña alguén que diga, bueno, ti conténtate con isto porque o digo eu que sou o organizador, pero usted que tipo de organizador si non pon nada, simplemente ten un dereito que non pode ter a exclusiva do fútbol a UEFA. Entón, aí é onde ten que chegar o acordo. As ligas nacionais son as federacións, o mesmo que a Liga Europea debe ser a UEFA. É unha cousa que é clarísima, non? Sí. O que non ten sentido é que se poña en discusión por parte das propias ligas a Superliga cando eles fixeron o mesmo con as federacións. Javier Tebas tamén, como dixeches tú, que agora están en contra da Superliga, foi rotundo que non a Superliga. Outros presidentes tamén de ligas tamén dixeron o mismo. Naide está de acordo, solo os presidentes que son fundadores, polo que vexo. Laporta, creo que anda aí, que se vai, que non. Que non é unha cuestión de opinións, para min, é unha cuestión de dereitos. Entonces, eso tardará un pouco máis, un pouco menos, pero eso se vai a producir. Vai a existir unha competición, chamarase como se chame, que a dirixirán os clubes e lle darán a participación que lle corresponda á UEFA. No ano do COVID hai un caso que é o caso Fuenlabrada. Prodúcese o descenso de categoría do Deportivo. Crees que ese partido debía suspenderse a jornada hasta que o Deportivo pudera xogar ese partido e xogalo co resto? Que opina desa situación que se viveu nese momento? Eso non ten dúda, non hai dúbida ninguna. Hai que xogar a última xornada, hai que xogala todos xuntos ao mesmo tempo. Pois se acabouse a cousa. Con eso se di todo. Ten que xogar, cando se poda xogar, se xogarán todos os partidos. E se non, obligar o Fuenlabrada en aquel caso a que, como tiña unhas circunstancias moi especiais, pois con uns xogadores ao mellor non podía contar, tiña que contar con outros, non? Pero os partidos se teñen que xogar sempre ao mesmo tempo. Na última xornada, que son 2 xornadas, pois son 2 xornadas, pero todos xuntos, non? Que despois se xogase un partido que xa sabíamos que pasase o que pasase, o Deportivo xa estaba descendido, non? Eso non. O estrano é que en aquel caso non se pelease de verdad, se loitase porque eso non se produxese daquel xeito, non? Pero bueno, unha vez que incluso o propio Deportivo máis ou menos o aceptou, despois a cousa era todavía máis complicada, non? Crees que non xa, porque supuestamente, según información,
que xa se sabía que o Fuenlabrada, había xente que xa sabía que o Fuenlabrada viña con COVID a Coruña. Crees que se tiña que evitar xa antes? Esas son as cuestións xa médicas e tal que o teñen que ter en consideración os sistemas que en aquel momento tiñan tanto as comunidades como o Estado como o sistema sanitario, non? Pero bueno, aí xa non entro que non é o meu cometido. Hai unha persoa especial, un representante de xogadores chamado Jorge Méndez. Que relación ten con el? Tuvo moi boa relación? É o meu afillado. El chámame padriño, eu lle chamo afillado. A relación é moi cordial, moi boa, moi simpática. É porque ele chama afillado? Porque eu lle chamo afillado porque el me chama padriño. Claro, se sou padriño porque a primeira operación de Jorge Méndez é precisamente o fichaxe de Nuno por o Deportivo, non? Entonces eso fai que eu o tratase moi ben, como non tiña experiencia, que tal, non sei que, o tratei moi ben, entonces eso xenerou unha moi boa relación entre nós e por eso veñen esos calificativos de padriño e afillado. Como así, última pregunta que lle quero facer é que momento histórico é o que, si, imagínate, tens que olvidar todos os momentos, pero hai un que podes manter. Cal sería? Hai un, só podes manter un recordo deportivo. Cal sería ese momento? Home, sin dúbida ninguna. A Liga? Non, a Liga como título, pero en realidad como momento, como partido é o centenariazo. O centenariazo é o partido clave ese será un partido, é un recordo non solamente para o Deportivo e para o Madrid, vai a ser un recordo para o fútbol español, para o fútbol internacional, porque estamos a falar de que o considerado o mellor club do mundo, oficialmente pola FIFA, no día que cumple 100 anos e que cumple o título tamén da Copa de España, porque en realidad con distintos nomes, pero bueno, cumple tamén 100 ocasións, o centenario do Madrid, o centenario da Copa de España, o gana o Deportivo no Estadio Bernabéu. Eso vai a misa. Eso é imposible de superar unha circunstancia como esa. Eso, por moitas voltas que se lle dé, seguro que a realidade vai a ser esa, polo menos en todo. Despois, efectivamente, o título máis importante é ser campeón de Liga, non? E o 4-0 ao Milan? Como recordo? Sí, tamén moi ben, un gran partido, pero bueno, quedaba a semifinal e quedaba a final, non? Ainda quedaba un partido. Isto é definitivo. Centenariazo, Copa. Madrid 1, Deportivo 2. La Copa del Centenario se la ganamos en Madrid. Pues para acabar, agradecerlle esta charla tan espectacular. Nunca me imaginei estar con vostede aquí. É un luxo. E nada, moitas gracias por estar aquí. Xentiña, espero que vos guste. Dadelle un like, suscribidos e moitas gracias.